David, que tal? Bos días, Bos días. 18 anos e gandeiro, Sí. Porque estamos aquí en Rodeiro. Rodeiro é un dos concellos de Galicia onde máis xente nova se anima a dedicarse ao gando. Ti coñeces moita xente da túa idade, 18 anos, que sexa gandeira? Sí, estudiaron comigo en EFA Fonteboa, pero prácticamente somos toda xente nova. A situación está difícil, cada vez cando se quer facer un establo, se quer facer unha granxa, o hormigón sube, ferro sube, e as granxas así pequenas como a miña non ten recursos como para innovar novas naves ou facer outros establos. Desperto, as vacas durmen fora e viño as meter, prendo-as, muxo-as e despois, ao acabar de muxir, seguidamente doulles o pienso. E despois, pois, nada, o caixa que facer cousas que salen, como botar purín, traballar terras. Eu non parar. Cantas horas lle botas ao día? As que fagan falta. Hai 45 vacas en total, 27 ahora mismo en ordeño, 7 secas e novillas, así preñadas. Son leiteiras. Sí, eu máis ou menos conozas todas por nombres, números dos crotales. Esa galleira... Galleira? Sí. Vale. Aquela a jersey pura chamase Lola. Esa, por exemplo, é Roxa. Roxa, hola Roxa. Esta máis pequeniña é Bambi. Hola Bambi. A que está por atrás, Xoana. Eu diferencias, basicamente, maior no uso. Cantos porcos tes, David? Ahora mismo quedan 27. Dá máis traballo. Porco a vaca. Dá máis as vacas. Desde pequeniño me criei entre as vacas e sempre dixen que quería ser ganadero. Agora voume incorporar nun futuro e teño pensado seguir con isto. De atrás, meus abuelos empezaron con unha vaca, foron aumentando, despois no 93 fixaron o establo e agora seguimos cas vacas e un pastoreo como empezaron eles. Como ve o sector? Crees que hai futuro no sector? Eu penso que hai, pero as ganaderías pequenas acábanse. Nós agora mesmo o leite páganoslo porque é de pastoreo, pero as ganaderías pequenas moito caso non lle fan. Onde te ves dentro de 50 anos, David? En principio aquí. Xa está. Non se fale máis. Non se fale máis.